A directora xeral de Administración Local, Natalia Prieto, e a delegada territorial da Xunta na Coruña, Belén do Campo, visitaron esta mañá as instalacións do campo de fútbol de San Lázaro para coñecer as obras de mellora enerxética que prevé realizar o Concello, o abeiro do Fondo de Cooperación Local. Unha axuda que va a recibir o Concello de 47.000 euros para facer un cambio nas luminarias e para facer unha mellora da luz sobre o campo, que é unha desas peticións que nos trasladaban desde o Concello, e sobre todo tamén unha cousa moi boa, que é o aforro enerxético de cara a futuro que vai a ter o Concello dun 40% de aforro de factura enerxética. Dende a Xunta destacaron a liña colaborativa que o Goberno autonómico realiza con aqueles concellos de menos de 15.000 habitantes, que non teñen, en moitos casos, capacidade por si sós para poder realizar este tipo de obras. Estas son actuacións moi necesarias e moi demandadas, e agradecer aos alcaldes a súa voz, que é fundamental para que a Xunta de Galicia poida destinar os cartos públicos a onde máis o necesitan, e son os alcaldes os que nos van orientando onde temos que realizar maiores esforzos de inversión. Dende o Concello agradeceron a visita das responsables da Xunta e, sobre todo, o compromiso inversor do Goberno autonómico, que, ademais da mellora prevista nestas instalacións, permitirálle tamén ao Concello poder realizar a instalación dun ascensor na Casa de Cultura da Vila, mellorando así a accesibilidade no edificio. Paralelamente, tamén darlle as gracias por outro investimento que se ven demandando onde fai tempo, como é unha axuda dentro da subvención de equipamento e infraestructura que vai a supoñer a posibilidade de instalar un ascensor na Casa da Cultura de tal maneira que se resolvan determinados problemas de accesibilidade que ten ese edificio. Dende a Xunta fixeron balance tamén dos investimentos realizados no municipio nestes últimos anos a través de distintas liñas de financiamento e que supuxeron achegas por un importe total de 1 millón de euros.